O lume de Quiroga procede do incendio de Larouco, que se estende xa por 8 concellos da provincia de Ourense. Durante toda a xornada axudaron e moito as condicións meteorolóxicas, menor vento e tamén menores temperaturas que axudaron os equipos de extinción no control e na estabilización destes incendios. Un lume que leva calcinada xa máis de 15.000 hectáreas e que se orixinaba o pasado mércores no veciño concello de Larouco, estendéndose xa por outros como este de Vilamartín de Valdeorras, tamén o do Barco, a Rúa, Petín ou tamén Rubiá, así como Quiroga, na provincia de Lugo e mesmo chegando case á provincia de León. Durante toda a xornada de hoxe os veciños destes concellos experimentaron cortes continuos de electricidade tamén nas vías de comunicación, nas telecomunicacións, debido precisamente á afectación destes incendios a esas infraestructuras, pero o máis grave rexistrábase tamén neste concello onde foron arrasadas prácticamente dúas aldeas, a de San Vicente e parte tamén da do Mazo. Os veciños lamentan a falta de medios duns lumes que levan calcinadas xa máis do 9% da superficie desta provincia de Ourense.